A Deputación de Pontevedra, a través do seu programa de igualdade Conectados, levou ao Codi de Varga un taller de iniciación ao scrapbooking, unha actividade que consiste en crear postais e álbums fotográficos con manualidades de papel. Na iniciativa participaron 15 usuarios da asociación Asdivalu. Estamos facendo unhas bolas de Navidad para poñer no árbol de Navidad. E axudounos María, a monitora. E tamén fixemos uns bolsos coas nosas fotos. Estamos facendo cosas de Navidad. Vamos Navidad para casa. Bueno, sí, gustoume moito, e tal, a profesora agradable, os compañeros ben, bueno, todo moi ben. Unha pasada de Navidad a miña irmán. O taller tivo unha duración de 30 horas no que os usuarios crearon diferentes postais. A actividade serviulles para traballar a motricidade. Bueno, es un taller de scrapbooking adaptado. Y bueno, hemos estado haciendo tarjetería y decoración y un álbum con algunas fotitos así un poco diferentes. Pues eso, hemos hecho... La idea es trabajar con composiciones y también colorear, recortar, motricidad un poco. O obxectivo deste taller e do programa Conectados da Deputación de Pontevedra é loitar pola igualdade de oportunidades para este colectivo. A verdade é que foi unha actividade que se fai desde Diputación, desde o programa Conectadas, onde se promove a igualdade e ao mesmo tempo, pois, como neste caso, pois os máis desafortunados na saúde, pois que poidan ter tamén participar nestes programas e ter unha oportunidade compensatoria para formarse e ao mesmo tempo pois ter tamén un pouco de formación complementaria de cara á igualdade. Os participantes mostraron a súa satisfacción e desexaron poder facer máis traballos.